A Deputación de Ourense aspira a ser a primeira administración provincial de España en certificar o seu compromiso coas persoas maiores a través de AENOR. O presidente provincial, Luís Menor, mantivo unha reunión de traballo con José Enrique Rodríguez Coello, director desta entidade global en Galicia, que ofrece servicios de avaliación de conformidade, certificación, inspección e ensaios e enfoques que avalían ata que punto unha corporación traballa en nome de obxectivos sociais. A Deputación está interesada na certificación compromiso coas persoas maiores de AENOR. Trátase dunha metodoloxía baseada nas accións que cada organización decide levar a cabo para prestar servizos de maneira accesible e igualitaria para as persoas maiores. Desta maneira, visibiliza e impulsa a importancia de contar con servizos inclusivos, onde non se deixa ninguén atrás, lema da Axenda 2030 e os 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. A través da súa área de benestar aspira a ser a primeira administración provincial de España que certifique o seu compromiso coas persoas maiores en atención aos programas e servizos que presta, pero sobre todo en como os presta a través de administración electrónica accesible e igualitaria.